Xa que logo, como digo, o señor Caballero está obrigado moralmente a comparecer públicamente aquí en Vigo para contar a verdade, queira ou non queira. E por iso que nós, o Partido Popular, forzamos a este calme a convocar un pleno extraordinario para que deixe de fuxir cara adiante e dé a cara no pleno da corporación. Así que nese senso nos demandamos que o señor Caballero faga uso da palabra nesa sesión, porque el, a diferenza dos demais, pode falar cando e canto queira. E, polo tanto, non se entendería que non o fixera así. E o primeiro que debería facer, tal e como recollemos no noso escrito de solicitude de pleno extraordinario, é pedir perdón aos vigueses polo dano causado á imaxe da cidade, a que compromete para volver ser escenario de concertos internacionais. Pero que artista de primeiro nivel mundial vai confiar agora neste goberno pufero para actuar na nosa cidade? En ese sentido, nos agardamos que neste pleno extraordinario non só tome a palabra o señor alcalde para pedir perdón e dar as explicacións, senón que a réplica a nosa intervención veña da man da señora Rodríguez Calviño. Sería imperdonable que unha vez máis este goberno municipal se agochara detrás do seu portavoz, que, por certo, neste caso ten aínda menos credibilidade logo de negar primeiramente a existencia da famosa carta de interese e logo, cando non lle quedou máis remedio que admitir a súa existencia, tratar de colarnos que era como unha carta máis. Pero isto está en mans dos abogados e se está a valorar, pero é unha decisión máis técnica que política, co cal serán eles os que tomen a decisión cando corresponda, cando eles decidan de que facer o respecto. É unha decisión técnica, está en mans dos nosos abogados, eso sí que xo podo confirmar, e serán eles os que, bueno, logo de valorar en profundidade. Tamén hai que ver que pasa, ¿no?, neste pleno extraordinario, cales son as explicacións, se es que as hai, ¿no?, por parte deste goberno municipal para valoralas e artellar, no seu caso, pois unha demanda. Pero, como digo, eso está en mans dos abogados e a eles lles compete tomar a decisión.